eu sabía por xente de fora, non da familia, de que a mamá estuvera na cárcel en Lugo. Esa noite chegou aquí con 4 homes armados hasta os dentes e que era para quedarse unha noite ali. Entonces, un dos guerrilleros que fixo ese copé un círculo no suelo, dice, con esto nos chega. E, bueno, así empezaron, unha noite, pues, outra, hasta que ao final pues, estaban ali xa de continuo. De hecho, estuveron pues, sobre 2 anos ali. Ese día, o 20 de abril de 1949, houve un tiroteo ali pues, bastante gordo. Viñeron 150 guardias de Lugo, da comandancia de Lugo e de Ponferrada. Incluso dicen que con un tren militar montado con ametralladoras, morteros, un despliegue impresionante. Entonces, según iban salindo por unha ventana, pues, 2 xa o mataron ali. Outro saliu con un tiro na mandíbula, pudo escapar hacia un pueblo cercano que se chama Cereixa e foi para xunto a un cura. Ao final, a abuela e o fillo maior foron condenados a 9 anos de cárcel. E despois a mamá e outra irmá estiveron na cárcel de Lugo e foron condenadas a 3 anos e nada máis cumpliron un ano. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.